Bueno, boa tarde, logo. Eh, ben, cando decidimos esta semana, que esta semana se artellara en torno ao concepto de contrasemonía, sabíamos da necesidade de abordar de xeito específico o papel dos medios de comunicación. Son clave na produción e difusión do discurso hexemónico. Nos, temos que preguntarnos pola posibilidade dos medios contrasemónicos ou pola posibilidade de escoitar voces contrasemónicas nos medios que temos. Decidimos poñer o foco nos medios galegos, públicos e privados, que se ben participan das dinámicas erais que lle afectan a outros medios noutras latitudes. Os da Galiza semellan padecer sinésias particulares. Non sabemos se as cotas de censura e autocensura responden noutros lugares aos mesmos ou a outros mecanismos. Quero lembrar aquí que a plataforma Defende a Galega leva catro anos denunciando, denunciando os propios jornalistas e as jornalistas, eh, denunciando cos benres negros a parcialidade na información da TVG e da Radio Galega e eh, eh, denunciaron a, ante a, a defensora do povo eh, esta parcialidade. Para abordar eh, este tema dos medios de comunicación, contamos esta tarde co xornalista Anxo Quintela, a quen agradecemos que aceptara tan amablemente o convite da aula Castelao. Recoñecemos de aquí o seu gran coñecemento dos medios, a súa traxectoria profesional e o seu compromiso ca cultura, redactor e locutor en diferentes programas da radio galega e da, e da televisión galega, eh, director tamén do Sornal Vieiros, do 2003 a 2006, eh, e redactor de programas culturais como Estramuros, con Luís, con Luis Álvarez Pousa, ou no Diario Cultural, con Ana Romaní. Eh, esa trayectoria no... no xornalismo cultural que llevalou no 2000, 19 o Premio Nacional de Xornalismo Cultural. Agradecemos a súa eh, eh, compaña eh, esta tarde e a súa palabra e damos voz. Moi boas tardes a todos e a todas. Eh, Moitísimas grazas, Eva, por, por as túas palabras. Eh, estuvo encantado de estar aquí, se estive en la Semana en Galega de Filosofía moitas veces. Eh, para min é unha auténtica honra porque eu tamén fui un estudante de filosofía, ainda que non rematei a carreira por razóns que seguramente non ven ao caso, pero para min é realmente case emocionante realmente estar na, na Semana Galega de Filosofía falando ademais sobre, sobre un asunto que, me atinxe persoalmente, porque levo prácticamente máis de 30 anos eh, traballando nos, nos medios públicos. Iso sí, sempre eh, como locutor, como redactor, como presentador, durante toda a miña trasectoria non tive ningún cargo de dirección, nin de coordinación, nin de responsabilidade. Por lo tanto, que lles escoitar agora eh, son as reflexións de, dunha, dun traballador dos, dos medios públicos eh, é como se si un traballador da cadea de montaxe de Citroën falase sobre Citroën. Pero creo que podo achegar eh, a miña experiencia, a miña reflexión, as miñas lecturas eh, para falar sobre algo que considero moi importante neste momento, se si é defender os medios públicos. Os medios públicos son unha ferramenta das poucas que temos eh, neste momento se consiguen, claro, eh, cumplir a misión a que están chamados eh, para defendernos do ataque sistemático tanto ao sector público como á propia democracia. E isto é o que vou intentar eh, relatarvos nos, nos próximos minutos. Cando estaba tomando... definira a Radio a Televisión Pública como agora xa se escoita, por fin. Pois estupendo, porque agora vou dicir o que dixo Macron con respecto aos medios públicos, vou non dicir en francés porque hai que dicilo. La honte de la République, a vergoña da República. Macron aproximaba así a súa xenda electoral a que xa viñan asitando desde hai tempo todos os partidos que se sitúan á súa dereita e que teñen, segundo as ondases, daquelas maiores expectativas de voto e cumpriuse. E, e todo isto acontece no país da excepción cultural. En todo caso, gustaríame que escoitarades os argumentos dos que queren acabar cos medios públicos en Francia, porque seguramente ímolos escoitar dentro duns meses ou duns anos aquí. E xa os estamos escoitando. Eric Zemur, que comezaba a campaña electoral coa intención de voto do 13%, despois conseguiu menos da metade, optaba por privatizar os medios públicos para o candidato de Francia máis reaccionaria, as radios e as televisións públicas son un niño de esquerdistas que con diñeiro público fran propaganda a favor da inmigración, o multiculturalismo e a ideoloxía de xénero. Nunha entrevista dixo textualmente queremos que France 2 e France Inter deixen de extorsionar os franceses para despois cuspirles na cara. Os franceses non queren pagar por uns medios orientados políticamente. Marine Le Pen tamén privatizaría os medios públicos, pero os seus argumentos son un pouco máis tépedos. Di que o fará porque, dixo nunha entrevista, cada vez é máis difícil distinguir a súa especificidade. É dicir, cada vez son máis parecidos ao resto das radios e das televisións. Para ela, a eliminación dos medios públicos non se propón con espírito de vinganza, senón para devolverlle aos franceses os cartos do canon, os os cartos que, que pagan por los medios públicos. A dereita tradicional, representada por os republicanos de Valéry Precres, non se manifesta claramente a favor da privatización, pero proclama que esta cuestión xa non é tabú en Francia. E, como dixemos, a este grupo de enterradores dos medios públicos acaba de sumarse tamén Emmanuel Macron, con matices. Os defensores sen fisuras do canon e dos medios públicos socialistas, verdes e comunistas foron os grandes perdedores se vimos da primeira volta das presidenciais. Parece que a súa opción polos medios públicos non callou no electorado francés nin outras moitas das súas propostas tamén probablemente. Fans insumiss de Jean-Luc Mélenchon, terceiro candidato máis votado, non se mollou especialmente eh só so se refire directamente aos medios públicos no programa, dicindo que o que hai que facer é que o director xerá, o presidente da Corporación de Medios Públicos, se xa lexido polo Parlamento, cunha maioría cualificada, etc. Este é o escenario. Mais de dous terzos do electorado francés estaría a favor da privatización dos medios públicos, da reducción da insección pública ou por un sistema de financiamento distinto, por probablemente mixto público-privado. Para que nos fagamos unha idea, os medios públicos franceses financianse desde 2009 por medio dun canon que paga toda a persoa que estea suxeita o imposto de vivenda e que sexa a propietaria dun aparato de televisión. Sería unha especie de imposto asociado ao IBI, pero estatal. Ten a súa orixe en 1933 na taxa que se descobraba os que posuían un aparato de radio. Neste momento, o canon de licencia audiovisual supónlle o contribuinte alrededor de 138 euros o ano na Francia metropolitana. Creo que son 88, máis ou menos, non sei como le chaman, os territorios do ultramar. Venen sendo menos de 12 euros o mes, que é máis ou menos o custo dunha suscripción estándar a Netflix un canon que pagaron o ano pasado máis de 28 millóns de franceses. Con el, o Estado recada máis de 3.200 millóns de euros para soster un enorme tecido de medios públicos que dá emprego a daza 7.000 persoas. Desculpade a avalancha de datos, pero ten unha razón. Situar os medios públicos galegos e españóis no contexto dos grandes medios públicos europeos e ser conscientes da enorme distancia en peso económico, social, de tradición democrática que os afastan. Fronte aos 3.200 millóns dos medios franceses, o orzamento da Radio Televisión Española para este ano e de 445 millóns de euros asignados polo Estado, os que hai que sumar 410 millóns sobre o dominio público do espacio radioeléctrico e 180 millóns das achegas de operadores de televisións e telecomunicación, o que pagan eh, Mediaset e a 3 Media, a cambio de que Radio Televisión Española estea fora do mercado publicitario. En conxunto, o presuposto da Radio Televisión Española e o das cadeas autonómicas suman arredor de 2000 millóns de euros. O da CRTVG é de pouco máis de 100 millóns por detrás da catalá, da andaluza e da vasca. Máis datos, desculpade desta volta, de emprego e a cabo. Na eh Radio Televisión Española traballan arredor de 6500 persoas, na CRTVG arredor do 800, só en Radio France traballan 4700 persoas. Cando se escoitan as críticas aos medios públicos en Galicia e en España, teñamos en mente estes datos. E non pase como cando se debatía sobre a crise do Estado do Benestar en España e se asimilaba a crise do Estado do Benestar en Francia ou Alemanha. Nada que ver. Os puntos de partida son casi incomparables, a partir de magnitudes e tradicións históricas ben diferentes, tradicións democráticas e antifascistas, no caso das eh, televisións públicas de Alemania, de Francia e de Italia. Naceron a maioría destes medios nos anos posteriores á Segunda Guerra Mundial. A sociedade, as élites sociais e culturais estaban alarmadas ante a capacidade de manipulación de masas da propaganda totalitaria ante os abismos os que podía conducir. Pola contra, en España, Radio Nacional de España fundou na Millán Astrain no 1937 e o seu primeiro aparato emisor foi un agasallo da Alemania nazi. Durante o franquismo, dependeu en primeiro lugar do Ministerio da Gobernación e posteriormente do Ministerio de Información e Turismo, do que acabou dependendo tamén Televisión Española, que naceu a finais da década dos 50. A primeira frase que se escoitou nesta cadea por parte do daquela ministro Gabriel Arias Salgado foi "Oi, día 28 de octubre, domingo, día de Cristo Rey, a quen ha sido dado todo poder en los cielos e en la tierra, se inauguran los nuevos equipos e estudios de la televisión española». Incluso en termos de PIB per cápita ou de paridade de poder adquisitivo, a aposta do Estado francés e dos principais Estados europeos polos seus medios públicos e proporcionalmente moito maior que a do estado español. Durante os peores anos da da última ou a penúltima crise, entre 2010 e 2017, os ingresos totais dos medios públicos europeos descenderon un 3%. En España a baixada foi do 72%. Francia aumentou un 5% o financiamento dos seus medios públicos durante a crise. A maioría dos expertos coinciden ademais que os modelos máis estables e independentes son os establecidos a través de sistemas de canon que pagan directamente os fogares e os cidadáns, e os mandatos marco e contratos programas de entre 5 e 11 anos, como no caso da Alemania e o Reino Unido. No caso da da Radio Televisión Española ou das cadeas autonómicas, dependen dos presupostos xerais do estado que se votan cada ano de momento as propostas de, do Estado ou dos orzamentos autonómicos. De momento as propostas de privatización destes medios non ocupan o centro do debate político en Galicia e en España, nin sequera en época electoral. Pero se temos en conta a velocidade coa que as iniciativas de extrema dereita colonizan en primeiro lugar os espazos preferentes dos medios e logo os programas do resto dos partidos, nos próximos meses escoitaremos falar e moito, xa o dixen antes, do peche das canles públicas, sobre todo das autonómicas. Os programas electorais de Vox dos últimos anos oscilaron entre a proposta de despechar as carles autonómicas, a primeira opción, ata a privatización que podería resultar seguramente máis rendedoira. En 2019 estaban por pechar a radiotelevisión española e todas as televisións autonómicas ou, como mínimo, dicían suprimir as subvencións públicas que reciben estes entes para que demostren se son viables. Os argumentos que empregan son semellantes aos da dereita francesa, a doutrinamento, despilfarro e tamén, por suposto, denuncian que están sometidos ao control gubernamental no que se diferencian dos seus veciños galos e que consideran que un dos principais perigos destas televisións é que atentan contra a unidade da patria, fomentan o uso de linguas regionais en contra do castelán e defenden o que chaman nacionalismos paletos. Pero a semente xa estaba votada de moito antes. Durante a campaña das eleccións xerais de novembro de 2011, o daquela vicesecretario xeral de comunicación do PP e agora man dereita de Feijón o Partido Popular, Esteban González Pons, propuña privatizar en todo ou en parte as televisións autonómicas. Estamos no 2011. O ideal sería daquela pro PP que unha vez privatizadas as televisións regionais se asociasen e eh, se pueda constituir un único canal que funcione con desconexiones de modo que se haga más fácil y más económica su gestión y también para reducir el número de competidores públicos donde no sean necesarios. O debate do financiamento dos medios públicos prácticamente nunca pasou do ámbito académico ou parlamentario en Galicia. As críticas publicadas sobre a radio e a televisión de Galicia tenen máis que ver co uso da lingua, a calidade do idioma, sobre a imaxe do país que proxectan e moi poucos medios sobre a manipulación informativa a favor do goberno da xunta. Pero houve un acontecemento que supuxo, se lembrades, unha inflexión na relación entre a sociedade e os medios públicos, a catástrofe do prestíx. Naquel momento, na que a información de calidade era vital, gran parte da pobación viuse decepcionada pola que ofrecían as radios e as televisións públicas, decepcionada e cabreada. A procura da información en casles privadas, en medios estranxeiros e no daquela balbucinte internet. Acabamos de ver a xornalista da televisión rusa irrumpir nun informativo cun cartel de non a guerra. Nos primeiros meses do Prestige, se lembrades, non había conexión en directo nas que por detrás do reporteiro non se coara alguén cun cartel improvisado de televisión manipulación. Foi probablemente a maior crise de credibilidade dos medios públicos. Os meses antes do naufragio do Prestige, Os deputados do PP reseitaban no Parlamento unha iniciativa legislativa popular promovida polos traballadores da CRTVG e avalada por máis de 20.000 sinaturas para que o director xeral daquela compañía fose elixido por unha maioría cualificada no Parlamento. As esperanzas de que un cambio de goberno supuxese unha menor dependencia dos medios públicos do poder político víronse frustradas pouco despois desde as primeiras negociacións entre o PSOE e o BNG nas que se repartiron áreas de influencia na radio e a televisión. Falaremos despois máis de, destes asuntos, pero continuemos tentando colorar o contexto das críticas aos, aos medios públicos. Este tipo de críticas enténdense mellor no contexto da ofensiva neoliberal ao sector público desde os anos 80. De feito, son moi semellantes as que se escoitan no ámbito da educación, polos da sanidade ou das políticas culturais. De todo isto, faise eco Julia Cagé, unha economista francesa, que lle dedicou hai uns anos un libro o financiamento dos partidos, dos medios de comunicación, e agora acaba de publicar outro sobre unha cuestión clave nos nosos sistemas políticos e unha das principais fontes da corrupción do propio sistema, que é o financiamento dos partidos políticos titúlase O prezo da democracia e aboga polo financiamento público dos partidos e por reducir o importe das doazóns privadas a 200 euros. Calle defende que o que está en xogo nas críticas contra o financiamento público dos partidos é a oposición entre a idea da democracia pública e a vontade de privatizar as forzas clave da democracia, en particular a apropiación deste ben público. Isto é evidente, advirte a economista francesa nos numerosos ataques dirixidos contra os medios audiovisuais públicos. E pregúntase, que hai detrás destes ataques, senón a mesma vontade que atopamos nos discursos a favor da privatización do sistema educativo público, de saúde, etc. Como se o Estado non tivese sitio como Estado social que obtén, distribúe e garante o acceso de todos a certo número de bens públicos fundamentais, comezando pola educación e a saúde, pero tamén a información. Porque compre lembrar que a información, segundo o marco xurídico europeo, é un ben público, porque se entende que unha información de calidade, libre e independente, é indispensable pro debate democrático. De feito, a propia Callé afirma que os medios de comunicación, os públicos e tamén os privados ou concertados, que son case todos, son empresas cuxo objetivo fundamental é proporcionar un ben público e non a, maxima, a, a maximización do beneficio e o reparto de dividendo entre os seus accionistas. Aquí, eh, seguramente terei que facelo varias veces ao longo da intervención, hai que abrir unha pequena paréntese para constatar o abismo entre os principios, e non falo só dos morais, tamén dos legais, e a realidade do espazo público da comunicación, porque se o objetivo é preservar as condicións de posibilidade dun debate público democrático, todo conflúe para degradar, en moitos casos, dinamitar este campo ideal. Empezando polas propias institucións. Neste punto, o Parlamento é un caso paradigmático de como, O espazo do debate por excelencia, deseñado minuciosamente para acoller de forma proporcional e equilibrada a deliberación política, regrado ata nos máis mínimos detalles, se transformou nun espectáculo de pésima calidade, aburrido, groseiro, inútil, fomentado por aqueles que procuran alimentar os xareiros das redes sociais ou reducir o máximo a visibilidade dos ribais. Daí que a información parlamentaria sobre todo nas comunidades como Galicia, con gobernos con maioría absoluta, ocupe cada vez un lugar máis marxinal nos medios de comunicación. Uns medios, por outra parte, tamén alérxicos en xeral o debate. Chama atención, lendo a prensa galega e española do primeiro terzo do século XX, as polémicas que se establecían e fomentaban entre diversos xornais, respondendo con artigos de opinións ou editoriais as posicións da competencia. Iso rematou hai tempo. Os medios de comunicación viven ensimesmados, no interior da súa propia poeira, o desguello o resto, e moi raramente saen a competir a campo aberto, agás se alguén excita a, víspera, a víscera seguramente tan inflamable como tamén rendedoira do localismo. Rivalizan feronzmente na intimidade dos despachos e ignoranse a luz do día. Será que alcanzamos un consenso perfecto sobre a maioría dos asuntos? Será que os intereses que defenden os principais medios son basicamente os mesmos? Será que nos consellos de administración senta o mesmo tipo de persoas? Será que se debatemos se dá visibilidade o rival e o legitimamos como interlocutor? Será tal vez que todos participan no reparto das subvencións, convenios e colaboracións da xunta Algúna razón terá a exquisita elegancia con que se tratan en público os principais medios. Hai moi poucos exemplos de, digamos, debate entre medios, entre columnistas dun medio que replica, replica o ou outro, en no caso galego, son excepcionais. Coñezo, en tempos novos, hai unha unha serie de columnas do escritor Xuxo Borrazás, de contra eh en xeral varios opinadores de, de outro medio de comunicación, eh pero aparte parte diso eh coñezo moi moi poucos. Por outra parte o feedback eh prácticamente nulo, no nunca nunca responden. A desconfianza cara ao público, cara á administración, maniféstase dunha forma realmente curiosa no uso que facemos dos nosos datos persoais entregámoslos alegremente a Facebook ou a Google, ou a, ou a Google pero saltan as alarmas cando é a administración que nos los pide. Lembrades cando hai un par de anos o INE solicitou autorizar datos convenientemente anonimizados dos conductores españois para un estudo de mobilidade e a polémica que se montou. Era un tratamento de datos asustado a controis legais coa xencia de protección de datos vixiando e, e coa posibilidade de denunciar calquer abuso diante da xustiza. Non pasa o mesmo cando cedemos alegremente os nosos datos persoais a empresas estranxeiras como Google, Facebook, Amazon, Apple. Non sabemos o que fan con eles a maioría das veces, pero si outras veces utilizanos para modificar o comportamento da xente, se xe xa comercial ou político, e embolsarse unha cantidade inmensa de cartos. Pensemos en Facebook, en Cambridge Analytics, en Steve Bannon, en a súa capacidade para influir no electorado estadounidense e británico. O problema, como lembraba outro día no faro a enxeñeira viguesa Carmen Troncoso, da Escola Politécnica de Lausanne, non é a privacidade, é quen controla a infraestructura e como a controla a Asociación Internacional de Estudos en Comunicación, que promove a creación de plataformas de servizo público en Internet, onde os medios públicos tenen un papel fundamental, recoñece que as plataformas comerciais dominantes de Internet ponen en perigo a democracia, crearon un panorama de comunicacións dominado pola vigilancia, a publicidade, as noticias falsas, o discurso do odio, as teorías da conspiración e a política algorítmica que adapta e personaliza o contido comercial e político de acordo con gustos e opinións individuais. Tal como está organizado actualmente, Internet separa e divide en lugar de crear espazos comuns para negociar a diferencia e o desacordo. Pois ben, esta é unha parte do escenario onde, por lei, os medios públicos están obligados a reflectir o pluralismo ideolóxico, político, cultural e social, neste caso, de Galicia. Un ideal que atenta directamente contra as estrategias de comunicación da maioría dos partidos e contra, en moitos casos, os intereses dos propietarios dos medios de comunicación máis poderosos. Vimos daquela como as críticas aos medios públicos encádranse no contexto da ofensiva contra o sector público. Outras, enténdense mellor, tamén no marco das críticas ao xornalismo en xeral e aos xornalistas en particular. Porque, bueno, de feito isto sempre foi así. Os medios de comunicación e os jornalistas foron desde os inicios deste oficio objeto de críticas e dunha fonda desconfianza, pero tamén de admiración e respeto nas películas, etc. Sega vendo unha especie de fascinación pola figura do jornalista unida a un certo rexeitamento que fai, entre outras cousas, que as facultades untuosamente chamadas de ciencias da comunicación teñan unha demanda de matrículas crecente e reciban, ademais, algúns dos mellores expedientes. É certo, críticas houbo sempre, moitísimas veces con razón, pero algo está cambiando e non é unha transformación superficial. Os ataques de Donald Trump aos medios, a maioría deles incluso a canles e xornais tan antisistema como a CNN ou Washington Post, a exclusión por parte de Vox de algúns medios e xornalistas aos seus actos, o sinalamento de xornalistas nas redes, forman parte dunha estrategia do populismo de extrema dereita que procura eliminar as instancias clásicas de intermediación social. Desde os movimentos de esquerdas, a denuncia está dirixida aos medios como parte visible do conglomerado político, económico e judicial que supostamente controla o Estado profundo e impide calquera avance social, calquera modificación do statu quo ata tal punto que o primeiro que fai, por exemplo, Pablo Iglesias, despois de deixar todos os seus cargos, é montar un, un medio de comunicación, un, un, un programa. O que está en xogo son as mediacións tradicionais. Vas confiar máis nun xornalista que non coñeces que no teu amigo que che manda unha noticia por WhatsApp? Vas facerlle máis caso ao teu profesor ou que ao youtuber con 300.000 seguidores? Cada vez podemos facer máis cousas en necesidade de mediadores. Buscamos todo tipo de información en Google, aprendemos por tutoriais en necesidade de contacto con quen ensina, A maioría xa non precisamos de persoas que nos atendan nun banco, nas peases da autostrada, nin entrar na tenda para comprar na casa. E non obstante, precisamos de mediacións, a maior parte das veces invisibles, para case todo. A combinación de individualismo e tecnoloxía fai que, aparentemente, cada vez haxa menos instancias entre eu e o mundo, entre eu e o meu mundo. Significa isto que somos máis libres, máis capaces, máis seguros, ou é que cada vez nos sentimos máis impotentes para facer algo distinto coas nosas vidas. Pro profesor de Ciencias Políticas, Ignacio Sánchez Cuenca, estas instancias clásicas de intermediación atravesan unha crise profunda de credibilidade. Os partidos agregan, filtran e priorizan as demandas sociais, os medios, pola súa parte, organizan o debate público, proporcionan os elementos con que avaliar a gobernos e partidos. Se fallan partidos e medios, se asiente, non confía neles, a política desordenase, di Sánchez Cuenca, sae das súas canles habituais. Repensar o papel de mediador do xornalismo entre a realidade e os públicos é fundamental nun contexto en que, considerado o público, ten tamén a súa disposición as ferramentas tecnolóxicas e, en moitos casos, un coñecemento preciso das situacións. O xornalismo, considerado como unha profesión doce das que traballan en medios de comunicación, é unha definición que neste momento queda cada vez máis estreita. E non obstante, Sen xornalismo non hai democracia. Era o lema o que acudían os xornalistas ante calquera ataque contra as liberdades de expresión e de prensa. Que pensa agora a maioría da xente respecto disto? Está tan claro como estaba hai uns anos. Estamos tentando deseñar sumariamente a brochazos eh, un, o escenario onde se desenvolve eh, onde se teñen que desenvolver os medios públicos de comunicación se queren cumplir a súa, a súa misión encomendada. Cando comecei a traballar na televisión a finais dos anos 80, despois de abandonar, por certo, os meus estudos de filosofía, como dixen antes, o Departamento de Deseño Gráfico da Televisión de Galicia era unha mesa con cartulinas, regras e tesouras. O mapa do tempo recortábanse os soles, eh, as nubes, e colocábanse nunha cartulina. Na redacción escoitábase teclear as máquinas de escribir, editar unha reportaxe era un traballo case artesanal, facer un encadeado xa non digamos, e na radio era prácticamente igual e con medios aínda me, menos sofisticados. A principio dos 90 empezaban a emitir as primeiras televisións privadas e podíanse ver cinco ou seis canles. Millóns de persoas de todas as idades e clases sociais vían e escoitaban os mesmos programas dos que se falaba o día seguinte na oficina, na tenda ou nos colexios. Pero o remuño da historia comezou a xirar cada vez a máis velocidade. A forma na que se implantou a televisión digital terrestre foi un dos primeiros golpes a demostración palmaria de que a proliferación da oferta non conduce necesariamente a unha maior variedade de opcións senón que pode provocar o efecto contrario, unha homoxeneización cada vez maior dos contidos. Un colapso, en gran medida, provocado por intereses comerciais, porque non nos quezamos a sinal da TDT e a tecnoloxía que ata agora garantía en mellor medida a universalidade e privacidade de acceso aos sinais de contidos, valores esenciais do servicio audiovisual público. Non vou abundar no carácter disruptivo de internet e das tecnologías de comunicación, do dominio das grandes corporacións, da fragmentación social, o avance das desigualdades, os desaxustes entre os avances científicos e tecnolóxicos e as aspiracións sociais non son un mundo máis cómodo, senón máis xusto. Como dio o profesor Víctor San Pedro, contamos coa tecnoloxía necesaria para recuperar a participación cidadá e democratizar o benestar material pero non poden quedar en mans de burocracias estatais ou de mercados, tampouco do determinismo tecnolóxico. O problema non é a tecnoloxía, o problema é a comunicación. Unha comunicación hipertrofiada que devora todo o que alcanza, a cultura, a política, a relacións sociais, a propia intimidade. Unha comunicación convertida en fin en sí mesma. En divertirse ata morrer, un libro de 1985, subtitulado O discurso público na era do show business, o autor, Neil Postman, propuña pensar a televisión co mesmo enfoque co que se pensou noutrora no a cultura do libro, como unha filosofía da retórica. Afirmaba que para falar con seriedade da televisión un debe falar, por tanto, de epistemoloxía. Calquera outro comentario, di él, é en sí mesmo trivial. Nos anos 80, o problema era para Postman que todo contido que pasase a través da televisión quedaba inmediatamente convertido en espectáculo e consumíase como entretemento. O que lle interesaba era de que forma os medios están implicados na nosa epistemoloxía. Nil deouse conta moito antes que a maioría de que o que fan os medios non era só inserir mensaxes na mente das persoas por medio da propaganda, senón modificar a forma que temos de coñecer, de procesar a información que recibimos. Neste momento, a comunicación xa non require tanto un enfoque epistemolóxico, creo eu, e voume aventurar polos pouco polos camiños da filosofía. Digo que non require tanto un enfoque epistemolóxico como ontolóxico ten que ver máis co asistencia que co coñecemento. A metástase da comunicación avanza a lombos dunha proposición aparentemente moi simple. O que non se comunica non existe. Seguro que a oíron mil veces. Está como reclamo nas páxinas web das asciencias de publicidade, dos gabinetes de comunicación, está incluso como perfil de Twitter de algún profesor de xornalismo, paira sobre a orde do día das reunións de calquera colectivo, minoría, estamento, partido, sindicato, porque se queres facer algo, a xente ten que saber que estás aí, onde está todo o mundo que ten algo que dicir. A consigna é ter visibilidade. Cando un publicitario se entrevista cun empresario ou cando o dono dun xornal vai un despacho dun político ou viceversa, a conversa sempre deriva en Tipo podes ter o mellor produto o mellor programa, pero ser realista, o que non se comunica non existe. Nin fai falta dicilo, niso estamos todos de acordo. Pero a mín pareceme que é unha frase problemática. Que pasa co que non se comunica? Cale esa forma de non existencia? Porque a proposición parece que en realidade fai referencia a un modo de existencia sombrizo, oculto, fantasmal, o modo de existencia do que vive na penumbra, na zona de sombra. Pola contra, o que se comunica accede a unha existencia iluminada, brillante, a un lugar onde pode ser visto unha pantalla, un escaparate. Pantallas, escaparates, rótulos, papéis, altofalantes, onde habitan outros entes luminosos que tamén poden ser vistos, ser sentidos, que poden, por tanto, existir. E ese lugar privilexiado onde existe o que se comunica, o espazo dos intercambios, o mercado. E, cando nos damos conta en realidade do que estamos falando. A proposición revela ideolóxicamente o que afirma con esa dobre negación. O que non se comunica non existe como mercadoría. A cuestión aquí é que pinta cal é a misión dun medio público nun escenario onde o mercado é comunicación e a comunicación mercado. Porque estes seres brillantes bulen no gran mercado global a velocidade da luz. O nivel das plataformas, comunicarse xa non é tender pontes, senón alimentar a canle, que o fluxo circule, que non se deteña. A mensaxe non é xa algo que un emisor envía a un receptor para obter unha resposta, Agora as mensaxes son soamente, como di Jody Dean, teórica do capitalismo comunicativo, contribucións ao contido circulante. E ese fluxo aspira a que non haxa nada exterior a él, integra toda crítica, devora calquera disidencia, fai que, en certo xeito, dicir, comunicar, sexa colaborar. Ese era o sentido no que o bienes Calcraus, eh, polo que teño unha especial querencia, o crítico máis feroz contra a prensa da súa época, a que conduciu as masas á Primeira Guerra Mundial, clamaba desde a súa revista Di Fakel, o Facho, os que non teñen nada que dicir agora porque o feito a propia guerra ten a palabra, continúan a falar, quen tene algo que dicir, que dé a un paso adiante e cale. Na línea de Kraus, outro escritor austriaco e rabudo como a él, Peter Handke, Dicía nunha das súas últimas entrevistas que entraba en cólera non co que os xornalistas din, senón co que fan coa linguaxe. De todos os xeitos, moi pocos calan, como pedía Kraus. Calar, na medida en que se ten algo que dicir, calar precisamente porque se ten algo que dicir, calar para non participar na poxa, calar, malia que che poidan confundir con aqueles que calan porque algo esconden, E non esquezamos que o silencio non é só atributo dos místicos, senón tamén dos poderosos. Gostaríame citar a Giorgio Agamben. Hai unha forma de dicir unha operación na linguaxe, na linguaxe de todos e de todas, que desactiva, converte en inactivo un certo uso da linguaxe ou da comunicación, para volver posible outro uso, para redixir, redirixir a linguaxe a potencia do dicir. Esta operación na linguaxe para a gamben é a poesía. Pódese intentar algo parecido desde os medios de comunicación, unha forma de dicir, de mostrar, que desactive os mecanismos da propia comunicación e desate a potencia do dicir, a potencia do actuar. Eu escribín aquí unha especie de reflexión de monólogo interior que pon, vale, está ben, que me estás contando? Disto non se falan as redaccións, nin siquera hai tempo, non nos dedicamos a seres luminosos, non nos pagan por calar, algún sí, senón por contar o que pasa. Ese xefe por decidir que o que pasa e por contarlo. Pero vou continuar. Neste momento, unha gran parte dos licenciados en medios de comunicación xa non traballa nin na televisión, nin na radio, nin nos xornais, se xa xan de papel ou xo visitáis. A maior proporción traballa en gabinetes de comunicación, da administración ou en comunicación corporativa nas empresas. 2.100 colexiados do Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia traballan en prensa o 25,7%, en radio un 18,18%, ,18%, en televisión un 20%, en gabinetes de comunicación corporativa un 26%, en outros ámbitos un 9%. Se a xunta fose un medio de comunicación, e eu, en certo sentido, sería un dos que contase con máis xornalistas en nómina. E é que, paradoxalmente, unha das misións dos gabinetes de comunicación é navegar entre a transparencia e o secreto, controlar que accedan ou escaparate a existencia luminosa aqueles produtos dignos de ser vistos. Neste momento, como dicíamos antes da crise das instancias tradicionais de mediación e tal vez por iso mismo, multiplícanse os intermediarios entre os xornalistas e as fontes de información, sobre todo a que proceden da administracións públicas e das empresas. nunha situación de campaña electoral permanente a comunicación política e a que parte de gobernos e partidos guíase cada vez máis segundo os parámetros e os procedimentos da comunicación de crise. En primeiro lugar, por exemplo, tratase de transmitir unha mensaxe uniforme, elaborar diariamente argumentarios que se distribúen entre os cargos do partido e os tertulianos e xornalistas afins. En segundo lugar, controlar os tempos de resposta, cando é necesario anticiparse, cando retrasar a reacción ante, por exemplo, unha crítica ou aparición dun escándalo de corrupción. Todo co objetivo de preservar a reputación do líder da empresa, do goberno ou do partido e das súas marcas. Este é un escenario reconhecible onde se aceptan determinadas regras. Ti tratas lexítimamente de dar a túa versión. Eu vou tentar de ver lexítimamente se estás ocultando ou encubrindo algo ou directamente me estás mentindo. O problema é que moi poucos respetan as regras e que na respeta perde. A mercadotecnia, di Víctor San Pedro, fai avanzar a pseudo-democracia e o poder da mentira, pseudo, en grego, como sabemos, e dicir, manda que en mellor minte e máis propagandista, seguidores ou robo, robots recluta e contrata. Peor ainda, a súa propaganda disfrazada de información para facela máis eficaz invoca a democracia para subvertela a eficacia e a eficiencia medida cuantitativamente corresponde aos reximes de xestión frente á democracia que pretende maximizar a autonomía e a liberdade. En todo caso, a propaganda, sobre todo a disfrazada de información, debe ser, e este é unha norma eh, básica, a propaganda debe ser total. Hai moitas maneiras de que unha mentira se disfrace de información e acabe chegando aos medios de maior audiencia, Conto vos un caso que coñezo de primeira man. Un político dun grupo da oposición dun Concello descubre un documento que pode ser comprometido para un concelleiro do Goberno Municipal. Sabe que se o fai público, no pleno ou denuncia por la vía ordinaria non ten percorrido porque no propio Concello hai documentos que avalan que non houbo ninguna irregularidade. Que fai? pasa un documento a un medio sensacionalista, como, por exemplo, o OK que diario. En este caso, efectivamente, foi o OK que diario. Este medio publica a noticia a primeira hora da mañá. O portavoz do goberno municipal comparece na rolda de prensa habitual, poñamos sobre as 11. Pro xornalistas que cubren normalmente a información do Concello un día normal, pero lle chama atención que viñera un cámara dunha televisión e un xornalista novo que non coñecían. Cando acaba de intervención do concelleiro, ábrese a quenda de preguntas habitual. A primeira, a do xornalista novo. Como valora a noticia que hoxe publica a prensa sobre a posible corrupción do concelleiro? Unha pregunta que se atrae da casa que, o, que non enviou, xa le dixo que preguntara por, por iso. Os demais xornalistas miranse entre sí, perplexos, tampouco saben de, de que vai a cousa eh, e o propio portavoz pide tempo, terei que ler primeiro a noticia. Cando remata a rolda de prensa, xa todo o mundo está buscando nos móviles a ver de onde ven esa información. Minutos despois aparece unha convocatoria de rolda de prensa extraordinaria do portavoz do grupo da, da oposición para dentro de media hora. A comparecencia centrase na noticia e deita dúbidas sobre a xestión do concelleiro. Apenas hai preguntas. Remata a rolda de prensa e o Gabinete de Comunicación do Concello fais chegar aos xornalistas unhas copias de documentos do Concello que demostran que non hai irregularidades. En principio, a noticia debería quedar aí. Ten todos os ingredientes, pero non se artida en conta. A falta de credibilidade do medio onde apareceu, as sospeitas da montaxe, e, sobre todo, que estaba demostrado documentalmente que non había caso. Pois a noticia ativo é con a maioría dos medios nalgúns ofrecendo, digamos, a versión das dúas partes, que neste caso están en absoluto desequilibrio, en outros só a de OK Diario. O objetivo xa estaba conseguido, sementar a dúbida sobre a honestidade do concelleiro. Este é un caso a pequena escala de como as fake news non só se propagan nas redes, senón tamén saltan os medios convencionais. Pero a produción masiva de impactos informativos é constante, Bombardeo de información, avalancha de datos, alud de noticias. As metáforas que utilizamos para expresar a sensación de estar asediados pola información son moi parecidas ás que empregan as persoas diagnosticadas de esquizofrenia para relatar a súa relación coa linguaxe. O psiquiatra Fernando Colina explica que estamos ante unha causificación intensificada da linguaxe que limita a súa capacidade simbólica e que no caso do esquizofrénico explica que experimenta as palabras como cousas materiais, como pedras que golpean as ideas e impiden o pensamento. Avalancha, bombardeo. E, como di Colina, a función da lingua non é tanto coñecer ou comunicar, senón xuxeitar o home, a persoa, o mundo. A sensación ante a avalancha de información é tamén moi parecida que expresaba Paul Valéry en Monsieur Test, o que vexo E o que me cega, o que escoito enxordéceme, o que sei volveme ignorante, ignoro na mesma medida que sei. E que un dos paradoxos do que estamos vivindo é que estar máis informado non significa necesariamente ter unha concepción máis cabal do que acontece. En Polarizados, Edra, un libro que se acaba de publicar, Edra Klein asegura que canta máis información se consume, máis pobre é a comprensión da realidade política, fundamentalmente porque máis erróneas e distorsionadas son as percepcións que un ten sobre o bando o que non pertence. Estamos na nosa burbulla, carecemos, eh, deixamos de, de saber como, como son os, de, os demais. Se non hai un criterio previo de selección de información, se non se fai dunha forma meditada e responsable, estás máis a merced do algoritmo e a posibilidade de acabar nunha burbulla radicalizada e proporcional ao tempo que pases informándote. Tim Wu, noutro libro recente, Comerciantes de Atención, advirte que os únicos que son verdadeiramente inmunes á propaganda son os que están desconectados os que viven en entornos rurais ou xente pobre dos núcleos urbanos di él, mentres que os intelectuais, que olen todo, empeñanse en ter opinións e pensan que son inmunes a propaganda no fondo, resultan máis fáciles de manipular. Pero a cuestión é probable que non se xa tanto a sensación de avalancha, de esmagamento informativo, como a angustia ante a imposibilidade de responder a tantos reclamos, a falta de tempo para pensar, Non poder prestar atención. O modo de existencia daquilo que se comunica ten data de caducidade, a súa luz propia é efémera e depende de que lle sostenhan a mirada de que lle presten atención. A loita pola atención ese ventan tan escaso e feroz, pola atención productiva, ademais, a que xera datos a que se pode cuantificar. Nada que ver, permitídeme tamén este paréntese, coa forma de atención da que falaba eh, Simón Weil. A atención verdadeira é un estado tan difícil pro home, dicía ela, tan violento, que calquera confusión persoal da sensibilidade abonda para obstaculizala. É unha concepción tan intempestiva, tan radicalmente distinta da que usan os comerciantes da atención, pra Weil, atención e contemplación, e require a máxima apertura. E, deseñando a verdade no valeiro, diela, se intentar adivinar por adiantado o seu contido que se recibe a luz. Niso consiste o mecanismo enteiro da atención. No pensamento de Simón Weil, atención e comunicación repelense. En realidade, xa se percibe que moita xente está empezando a reaccionar ante a capacidade de absorción de atención, en definitiva, de tempo diante dos aparellos tecnolóxicos da comunicación. Moita xente deixa xa as redes sociais ou mantén as raia, non tanto para protexer mellor os datos persoais, canto para protexer mellor os nosos limitados recursos de atención. Cando comezou o internet, eran moitos casos unha fusida do mundo real. Agora, o mundo real é para moitos unha fusida de internet. Pero plataformas, medios e publicistas procuran todo o contrario, atrapar a atención da maior cantidade de persoas e da maior cantidade de recursos publicitarios. Por medio dunha curiosa alquimia, a atención transformase en audiencia. E coa audiencia pasa como coa comunicación, o que non ten audiencia non existe, ou neste caso, máis tráxicamente, o que non ten audiencia morre e iste é tamén un dos dilemas históricos dos medios públicos entre a audiencia e a influencia. Pódese ser un medio de referencia sen ter audiencia. Pódese ter audiencia sendo un medio de referencia. A propia misión dos medios públicos non nos conduce a irrelevancia en termos da audiencia. Todo isto que acabamos de ver, este escenario abigarrado, complexo, paradoxal e contradictorio, e onde teñen que desenvolverse os medios de comunicación, neste momento momentos televisión e radio, pero que acabarán sendo multiplataforma a través de internet cunha misión moi específica, proporcionar información de calidade ao público xeral. A necesidade dos medios públicos de dar resposta aos múltiples desafíos dunha sociedade en transformación tecnolóxicos, sociais, comunicacionais e, como vimos tamén, éticos e epistemolóxicos, é neste momento un objetivo crucial. De saber acompañar a sociedade nestes cambios, en algúns casos anticiparse a ela, vai depender non só a supervivencia dos medios públicos, senón en gran medida a calidade da deliberación pública e da propia democracia. Para a realización deses objetivos está lastrada en Galicia e tamén no Conxunto do Estado, con graos diferentes, pola prácticamente completa dependencia dos medios de comunicación públicos do poder político que os consideran unha mera correa de transmisión das súas mensaxes e da súa xenda á sociedade. Este é, sen dúbida, o principal problema dos medios públicos, os que os deslexitima fronte a unha gran parte da sociedade que os paga, o que os valeira da súa razón de ser, o que lles impide cumplir cabalmente a súa misión legal de servicio público de comunicación audiovisual o que enlama calquera iniciativa. o que corrompe calquera intento de convertelos en medios de referencia informativa, líderes en innovación e próximos á cidadanía. A dependencia do poder político dos medios en Galicia e no Estado non é algo que estea en cuestión. Para defender esta afirmación vou citar en primeiro lugar un argumento da autoridade. A presidenta da Comunidade de Madrid, Isabel Ayuso, que poucos meses despois de acceder ao cargo se queixaba nunha entrevista en El Mundo de que "soy la única presidenta que tiene una televisión que le es crítica". Referíase a Telemadrid unha emisora que daquela non podía controlar porque o mandato do presidente da corporación dura máis que unha legislatura. En canto puido, e mediante unha argucia legal e co consentimento de Vox no Parlamento madrileño, cambiou a toda a dirección da cadea, que tiña daquela a maior audiencia e credibilidade, polo menos dos últimos anos, e puxo como administrador a José Antonio Sánchez, un exdirector da Televisión Española da Aznar, con tanto pedigrino Partido Popular que ata aparece nos papéis de Bárcenas. Cando algún xornalista kamikaze lle pregunta, por exemplo, a Feijó pola presunta manipulación informativa nos medios públicos, o ainda presidente de case todo, sempre elegante, deixe as súas respostas entre un asertivo e un non dirixo a TVG e un sicalíptico e un non vexo a TVG. Con isto sería suficiente, pero afondemos un pouco máis. En prácticamente todos os artigos académicos sobre medios públicos faise referencia, e case un tópico, aos tres modelos de medios de comunicación en Europa, segundo o seu grau de proximidade co sistema político establecidos por Hallin e Mancini nunha publicación de 2004. Un modelo democrático corporativo, que serían os dos países do norte e centro Europa, un modelo... Perdón modelo liberal, ou da Gran Bretaña e Irlanda, basicamente, e o pluralista polarizado da Europa Mediterránea. Este último modelo, no que se incluen os medios públicos espanhois, estaría caracterizado pola propensión dos grupos mediáticos a apoiar os partidos políticos nun sistema de concesión de licencias de radio e televisión mediante criterios de afinidade ideolóxica en unha prensa tradicional que reproduce as haciendas temáticas dos partidos ideolóxicamente afins con motivo de procesos electorais, mesmo pedindo o voto para formacións afins na xornada de reflexión. Esta situación trasládase aos medios públicos dunha forma que poderíamos cualificar de natural. E aquí, e desme permitir que ilustre tamén este comentario con unha anécdota personal de hai case 30 anos. Disculpade, pero que teño a gorxa un pouco afectada. A escena desenvolvese a principios dos anos 90, no despacho do xefe de gabinete do Consellero de Agricultura, que daquela era Romai Becaría. Fraga Barne, o don Manuel viría despois, acaba de gañalas. <coughs> <Ay>, perdón. <coughs> bueno, vou ver se se o consigo. Vou falar un poquinho máis baixo, perdón. Fraga Iribarne eh, acaba de gañar as eleccións e a televisión de Galicia e a celebrar o seu quinto aniversario. O goberno anterior, o tripartito, subvencionaba un programa semanal de media hora sobre a agricultura, que era onde traballaba eu, e, gandería, forestal, e que producía videovoz, o que o do que oxe a voz audiovisual. Cando chegou Roma e Becaría, quixo que en lugar dun programa semanal fosen dous diarios de cinco minutos, que se emitirían inmediatamente antes de cada telexornal, a máis do programa semanal de reportaxes de media hora. chamábase o agro. Non sei se si algún o lembra. O xornalista que acababa de facer 30 anos e non levaba máis de 4 na profesión, expuñalle a, a, a o xefe de gabinete do Consellero de Agricultura a, as posibilidades que ofrecía a televisión pública para enriquecer a imaxe da xente que traballa no campo, pro desenvolvemento rural, etc. A resposta do, do xefe de, de gabinete, non as que porque ademais a, a Ponteina foi Miranxo, era eu. A radio e a televisión forman parte do botín que se leva ao goberno cando gaña as eleccións. No despacho do lado estaba outro político novo, tamén daquela con 30 anos, de cabelo engominado daquela que estreaba o seu primeiro cargo na xunta como secretario xeral da Consellería de Agricultura, Alberto Núñez Eijó. De Manuel Fraga a Alberto Núñez de Feijó, pasando polo bipartito Tourinho Quintana, como xa dixemos, o goberno galego entendeu que os medios públicos estaban ao seu servizo, que efectivamente formaban parte do botín que se gañaba coas eleccións. A única discusión que se producía no goberno ou no interior nos partidos era pola cota de poder ou influencia. A ningún director xeral, dada que a compañía e a corporación, se lle ocorrería propoñer, por exemplo, un director de informativos que non contase co aval da Xunta. Facelo sería motivo inmediato de demisión ou de cesamento. É obvio que calquera intromisión dos gobernos, dos partidos e de intereses comerciais na elaboración da xenda informativa e do enfoque das noticias atenta contra a misión dos medios públicos e non se trata só de informacións desgadas, noticias incompletas ou realidades silenciadas, trátese de criterio. O que non ten sentido na miña opinión é que nos medios públicos se priorice, por exemplo, ou se promova a cultura do emprendemento individual fronte á cooperativa, colaborativa ou social, o coaching ou a autoaxuda fronte á abordaxe pública e preventiva da saúde mental o ensino privado e concertado fronte ao público, e, e, como os italianos, e cosivia. O equilibrio entre as opcións sociais, cando menos, é algo elemental, porque unha cousa é respetar o pluralismo social, dando voz, pero, sobre todo, desactuando os oídos a quen teña algo que dicir ou que calar. E outra, apostar por marcos ideolóxicos de referencia que, casualmente, coinciden cos dos partidos no poder. <coughs> Os medios públicos deben actuar como contrapeso contra o abrumador poder, como xa dixemos, dos discursos hegemónicos. Tenían que combater o que Bourdieu, Pierre Bourdieu, no seu libro sobre a televisión, denominaba opresión simbólica. Desenmascarar, por exemplo, as fontes. Hai meses, por exemplo, que rouse na rede un centro para contrarrestar o odio digital, que se dedica a procurar a orixe das intoxicacións que se acaban viralizando na rede. Investigou, por exemplo, que durante a pandemia, a maioría das mensaxes máis delirantemente antivacinas partían de non máis dunha dúcia de persoas influentes, a maioría con intereses en negocios de medicina alternativa. En outro informe, desvela a nula reacción dos propietarios das plataformas como Instagram fronte o acoso misóxino ás mulleres información de servizo público. Hai máis casos de accións desde o xornalismo independente que deberían ter cabida nos medios públicos. Por exemplo, de Jaime Gómez Obregón, un enseñeiro informático que deseña software en código aberto para, entre outras accións, cruzar os datos, algo tan simple, das listas electorais cos do registro das xudicacións públicas. Fixo en Cantabria, con resultados sorprendentes. Non é unha acción de servizo público. Os vencellos co poder político nos medios públicos condicionan a súa vida interna, laboral e profesional. A afinidade política non debe ser un requisito imprescindible na elección dos cargos directivos e de coordinación, porque enrarece as dinámicas de traballo e pervirte os mecanismos de rendición de contas básicos nun servicio público. As redaccións non son habitualmente lugares tranquilos. Hai moitos elementos de tensión, entre eles o apremio do tempo. Pero os traballadores e traballadoras dos medios públicos, tanto dos estatais como autonómicos, denuncian con frecuencia represalias, ostracismo, creación de redaccións paralelas. As unidades de queimados nos medios públicos medran en proporción o grau de dependencia política do propio medio. Mal poden os medios públicos pretender dialogar coa sociedade se non son quen de establecer unhas mínimas condicións de diálogo interno a todos os niveis, entre os diversos estamentos directivos e o persoal, nas propias redaccións. Porque no caso dos informativos, un elemento fundamental para coidar a independencia do medio, é favorecer a autonomía profesional dos xornalistas. Reducir o traballo dun xornalista a transcribir ou parafrasear unha nota de prensa ou unha noticia da xencia é un luxo que non nos podemos permitir nun contexto de precariedade laboral no ámbito da comunicación, que os traballadores dos medios públicos dispoñan de contratos estables e tamén un elemento fundamental para dotar os medios públicos de escudos contra as presións políticas e de todo tipo. O problema é se a supervivencia deses propios medios ou a permanencia en determinado cargo dependen non tanto de protexerse ante esas presións canto de sucumbir a elas. No manifesto por un servizo público de internet, lese que un principio básico deses medios é tratar os usuarios e traballadores dunha forma xusta. Son, di, como se se tratase dun manifesto utópico. Independentes do poder corporativo político, son espazos onde os xornalistas críticos e independentes crean noticias de alta calidade e onde os profesionais creativos elaboran programas de alta calidade que educan, informan e entretenen de maneiras que reflicten as posibilidades da era digital en fin, como horizonte utópico, está moi ben. O que me dá esperanzas é que o manifesto está asinado por moitos profesores e investigadores da Facultade de Ciencias da Comunicación de Santiago, que sempre poden achegar os seus conhecementos para o mellor funcionamento dos nosos medios de comunicación de servizo público. Insisto, a misión e os objetivos dos medios públicos que venen definidos polas normativas europeas, polas principais asociacións da radiodifusión internacionais, polo mundo académico e pola propia legislación galega quedan en mera retórica se non se reforza convenientemente a independencia dos medios públicos. Desde aí xa hai catro anos, como sabedes, máis e máis de 200 benres negros, a Plataforma Defende a Galega, formada por traballadores e traballadoras da Radio e da Televisión Pública, propón unha serie de medidas para superar esta situación de dependencia, desbloquear as enormes posibilidades que teñen os medios públicos. Son medidas relativamente modestas, que xa están funcionando desde hai anos en Radio Televisión Española e en outras canles de que se recollen na Lei de Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia de 2011. Trátase da aprobación dun Estatuto Profesional e da posta en marcha dun Consello de Informativos. O artigo 36 desa lei di que o Estatuto Profesional recollerá a creación dun Consello de Informativos como órgano interno de participación dos profesionais de información da Corporación co fin de velar pola independencia, pola veracidade e pola objetividade dos contidos informativos difundidos por todas as súas canles. Máis de dez anos despois da aprobación da Lei de Medios Públicos e catro anos de Benres Negros, manifestacións, e tamén premios como José Couso do Colexio de Xornalistas de Galicia, non se produciu ningún avance no que segue sendo un asunto intocable a posibilidad de dartellar un órgano interno de deliberación e participación para, insisto, como día a lei, velar por a independencia, veracidade e obxectividade da información. Defenda Galega repiteo todas as semanas, o que lle resta a credibilidade dos medios públicos en todas partes do mundo onde existen non son as protestas dos seus traballadores, senón a obscena dependencia do poder político. E cando falamos de independencia dos medios públicos non nos referimos só a independencia respecto dos partidos ou do goberno, senón tamén de outras institucións como as académicas, as culturais ou as religiosas e a todo tipo de asociacións empresariais, corporativas, sociais, Os medios de comunicación públicos están ao servicio da sociedade e deben establecer mecanismos de colaboración transparentes coas diversas institucións e co conxunto do tecido social. Pero débense evitar situacións que desxeneren en tratos de favor en presuízo de terceiros ou dunha parte significativa da sociedade. Débese favorecer, por exemplo, a colaboración entre os medios públicos e a universidade, xa o dixemos antes, pero debes evitar que as instancias e as lógicas académicas condicionen as dinámicas de traballo e os objetivos dos medios públicos. Unha redacción non é un departamento universitario, ningún grupo de investigación, ningún laboratorio para experimentar hipóteses de traballo. A Facultade de Ciencias de Comunicación da USC votou andar a principios dos anos 90, cando a radio e a televisión de Galicia se elevaban varios anos funcionando a maioría do persoal, sobre todo os xornalistas, formáranse fora daquela en Madrid ou Barcelona. Está por analizar aínda que influencia tivo e ten no ecosistema galego de medios a primeira facultade de xornalismo de Galicia. Só so quería sinalar a dificultade de atropar traballos académicos centrados especificamente nos medios públicos galegos, en concreto estudo sobre a súa independencia ou non dos poderes políticos, a calidade da información ou sobre as características do imaginario do país que proxectan os medios públicos. Existen numerosos traballos académicos realizados por persoal docente e investigador da facultade, en concreto, por exemplo, do Grupo de Investigación Novos Medios, que é unha referencia nestes campos, artigos e libros sobre os medios públicos europeos, financiamento, misión e gobernanza, pero sen apenas colocar o foco especificamente sobre os galegos. Non hai estudos académicos, ou non os coñezo, por exemplo, sobre as relacións entre o poder político e a configuración dos medios públicos durante a longa etapa de Fraga e Libarne a fronte da xunta. Hai moi pouco publicado sobre todo isto, en revistas, tempos novos, luces, pouco máis. Centrades, eh, por exemplo, eh, introducindo CRTVG, Radio Galega ou Televisión de Galicia nos diferentes fondos e repositorios da Universidade de Santiago, da Biblioteca da Universidade de Santiago, apenas atoparé de referencias a traballos académicos, teses de doutoramento ou monografías específicas. Entre o alumnado máis recente, tampouco parece que experte un atractivo especial. Entre os traballos de fin de grao, de fin de mestrado, Desde o curso 2018-2019, ata agora, máis de 313 están centrados nos medios públicos galegos, con títulos como webs, a, eh, aplicacións e redes sociais de TV3 e TVG, estrategias de difusión online, a transición digital na CRTVG, impacto de operadores over the top no escenario televisivo galego, tratamento televisivo do triplo crime machista de Valga, historia e evolución do programa Xabarín, bueno, en fin, hai unha comparativa entre os informativos da TVG e a Oito do Bierzo, eh, eso sí, hai un traballo de fin de grau sobre o control político da información, pero na televisión española. Habería que falar tamén brevemente da relación entre os medios públicos e as institucións culturais como o Consello de Cultura Galega ou Real Academia Galega, porque, entre outras razóns, un dos principais Un dos principios inspiradores do Servizo Público da Radio e da Televisión de Galicia é a promoción e difusión da cultura e lingua galegas e a defensa da identidade de Galicia. Como imos de tempo? Moi ben, xa acabo. E aquí neste punto trascendental o escenario é ainda máis complexo e os retos de maior dimensión. Ante a concentración do poder mediático en moi poucas empresas multinacionais, a maioría estadounidenses, a Unión Europea de Radiotelevisión advertía recentemente do perigo de que a industria creativa europea se convertese nunha especie de franquía das multinacionais norteamericanas ou asiáticas e alerta de que a identidade europea está en xogo. Aquí dicir de que a identidade galega está en perigo non é algo que guste escoitar, e se o dís, o menos que podes esperar, é que te acusen de alarmista, A lingua é un activo, non unha pexa para os medios públicos. Está demostrado que a información de calidade e os programas de entretenimento, series de ficción ou dirixidos ao público infantil con mentalidade aberta poden conectar con gran parte da sociedade galega, tamén coa que desenvolve a súa vida maioritariamente en castelán. O respeto polo pluralismo da sociedade debe impregnar tamén a súa programación. A cultura galega é ampla, diversa, expansiva, rural, urbana, moza e bella, chea de matices e é o que a fai rica e viva. Trasladar esa riqueza a todo tipo de soportes, crear comunidade, establecer canes de participación con creadores e creadoras, evitar o mimetismo e o sucursalismo, son desafíos fundamentais da misión dos medios públicos. Sobre todo para evitar que unha gran parte da sociedade se sinta expulsada destes medios o verse reflectida nun espello deforme que alimenta ao mesmo tempo os presuizos cara á propia cultura. Hai que ser ambiciosos. Os medios públicos albergan, por exemplo, outra característica, se me permitís un par de minutos, os medios públicos albergan nos seus arquivos gran parte da memoria audiovisual deste país, cando menos dos últimos 40 anos. É sen dúbida o seu patrimonio máis valioso. Hai que preserválo, activálo, poñelo ao servizo da sociedade, para que se recoñeza nun pasado común e outro dos desafíos dos medios públicos, porque o pasado está cheo de posibilidades. A dirección da CRTVG acaba de encargar un estudo para analizar como a sociedade galega percibe de xeito positivo ou negativo o valor social da TVG, así como a influencia da súa mensaxe e medir o grau de cumplimento na súa misión de servizo público. A verdade, non vexo nada máis contra que a misión encomendada aos medios públicos pola Unión Europea de Radiodifusión na súa última xuntanza a loita contra a propagación da desinformación, a preservación da soberanía cultural, o impulso a unha espera pública saneada, o que significa atender tanto a informar como a coidar das condicións de posibilidade do espazo público da comunicación. Os medios públicos deben contar cun departamento de verificación de noticias e informacións viralizadas en internet, pero deben ir máis alá, No seu proceso de transformación deben colaborar e promover a alfabetización digital, pero non para crear consumidores, senón cidadáns digitais empoderadas, proporcionando ferramentas informáticas, algoritmos de servizo público. En fin, o único que hai é moito traballo por diante. Os medios públicos galegos, radio, televisión, internet, multiplataforma, independente demente da forma que adopten para conectar coa sociedade, son das poucas ferramentas que podemos disponer para facerlle fronte o poder esmagador da merca comunicación global. Porque, en definitiva, son medios públicos, e vou non dicir con palabras do xornalista Xosé Manuel Pereiro, que con altibaixos mantiveron e mantenen cotas dignas da audiencia, máis que dignas en relación con recursos que disponen, e, sobre todo, mantendo unha programación que non caeu nos excesos vergoñentos doutras canles. A un persoal que ten demostrado, cando pode, a súa profesionalidade. A unha empresa que axudou no seu momento a o audiovisual nun lugar privilexiado. A un dos principais resortes de normalización do idioma que as leis de Galicia lle e confían o seu goberno que promova e defenda. Se remato. Durante a miña intervención tentei facer ver que as directivas europeas, as investigacións académicas, as asociacións de medios de comunicacións públicos, a propia legislación galega e española, lle asignan aos medios públicos unha misión que só podo entender como contraxemónica nun contexto, como dio o profesor Víctor San Pedro, no que a pós-democracia e a pseudodemocracia avanzan pola incomunicación antipolítica a que deu lugar a mercadotecnia digital. Concibe a conversa social e o debate público desde as relacións públicas e a publicidades en escrúpulos onde as corporacións teñen o monopolio de facto sobre a amplificación e a cancelación de voces. Pero romper este monopolio desde os medios públicos significa rachar con dinámicas asentadas non só nos propios medios, senón na propia sociedade según a profunda reforma institucional sen movilizacións cívicas, os medios públicos seguirán atrapados na súa propia insignificancia autoimposta, incapaces de liberar todo o seu gran potencial transformador. Moitas grazas. Moitas Un clínex, por favor, ou algo así eh, Bueno, eh, moitas grazas, Anxo, por ese esforzo imenso Moitas cousas para debatir que abrite eh, Abrimos agora, entón, si unha rolda de preguntas O compañero aquí, Anxo outro ancho, está cómico. Pouco creo. máis teño que dicir do que dixen, pero bueno. xa foi de abondo. <laughs> No. a veure si s'escolta. A veure. Sí. sí. La primera sería eh, palabras de que debía ser, ¿no? Porque hoy, la conferencia una cosa acabada. Un segundo. sí, sí. Ben. Falaba esta cuestión da loita contra no ámbito da comunicación, non? E entón, eh, a miña pregunta é... Eh, oh, a primeira pregunta serían tres cuestións. Eh, o bipartito, un goberno presuntamente de esquerdas, se supón que tamén debía ser de esquerdas e, polo tanto, debería plantexar eh, un, un, enfoque contra xe Mónica nos de comunicación. E algo dixetxe, está a impresión de que non fora así. Disculpa. A, a pregunta é se si o bipartito, sí. ¿no? realmente no ámbito comunicacional, través de comunicación públicos, efectuou algún tipo, de, digamos, loita contra xemonica ou foi outra xemonía máis, ¿no? A segunda cuestión é sobre a información de, de actual guerra en Ucraina. En que medida, o que tipo podes decirnos de como se controlan as fontes, a información que se recibe? e terceira, e xa acabo moi breve, Xulián Asáns. Dáme impresión que o tema Assange é un tema que está moi oculto, que non se preocupa, que non sale. Como como enfocades o, o tema Asáns, Xulián Assange, o Xulián Asáns? No... Ah, sí, sí, sí. Eh, que non sei, quizá eu que non non veo moito a a televisión, nin leo moitos periódicos, pero dá impresión de que eh os, os o ámbito informativo é un tema esquecido, que non se trata, que parece gravísimo, e máis nestes momentos en que precisamente se fala de información e temos a prensa libre, a temos capturada, a temos secuestrada en gran Bretaña. En Guantánamo. Se viste eh a, a miña intervención, eh, o ton da miña intervención, eh, o que pretendía decir, eh, en certa maneira, eh, o, o estilo, o soporte ou o formato que, que lixín, eh, creo que se acomoda máis, eh, por exemplo, a sacar os textos escoitas os os textos dos utopistas renacentistas de Bacon ou Campanella ou, ou Moro que que estudamos no sentido de bueno non son eh, novelas eh fantasiosas, fantásticas, sino que a través da utopía eh, se producía unha crítica da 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 realidade social nese momento. Si. Sí entón, a miña maneira de criticar o sitio onde traballo, un sitio que quero, un sitio que lle vexo moitísimas posibilidades, un sitio onde levo eh, casi 30 anos con, con parénteses, eh, foi precisamente ese, non? Dibuxear toda a súa potencialidade. Eh, para a primeira das preguntas con respecto ao bipartito, eh, teníamos esperanzas eh, os, os traballadores eu non estaba daquela na, na radio nin na tele estaba, estaban vieiros eh, teníamos esperanzas e de feito foi por eso por o que nese momento marchei de vieiros eh, entrei na radio eh, teníamos esperanzas de que se producise realmente un cambio pero desde o primeiro momento vimos que a cousa non, lo menos, un cambio realmente radical non se iba a producir. En primeiro lugar, porque xa nas negociacións de para establecer o propio goberno, o que se produciu foi un reparto das áreas de influencia, de forma que eh, os informativos da tele quedaron para o SOE, os informativos da radio para outro, a sección de cultura para un, a sección de tal para outro, de, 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 de <laughs> relacións institucionais para un e así, isto viuse claramente. E despois tampouco se produciu ningún avance no tema do Consello de Administración. Sempre se pediu que no Consello de Administración eh, participasen profesionais destacados dos medios de comunicación, que se desentrada tamén a sociedade civil, e, sin embargo, eh, tanto o SOE como o BNG pois, seguiron metendo a cargos dos, dos seus orgánicos, dos, seu, dos seus partidos no Consello de Administración. Non? e iso chamou nos atención xa desde o principio. Despois, bueno, cada un pode ter a súa a súa a súa versión das de como se desenvolveu. Eu creo que si sí se produciu un un certo, digamos, destesamento, destensamento eh en eh, había un, un, uns certos obxectivos diferentes eh, non tanto en informativos que foi, eu creo que seguiu habendo as mesmas tensións de, de sempre, a correr, as correas de transmisión seguiron funcionando prácticamente igual, pero sí en na sección de programas sí que se, sí que se fixo algo. Fixose moito en relación co sector audiovisual, eh, estableceronse mecanismos novos de promoción, de promoción internacional, etc. Eh, pero no, no estructural, que creo que, que é algo que sí que podemos, eh, eh, digamos, criticar da que o goberno de partido de catro anos no estructural, eh, non houbo cambios eh, demasiado fortes. E quizáis, eh, quizáis o mellor esperaban estar catro anos máis no goberno para facelos, pero non, non puido ser. Con respecto a Sánchez, pareceme unha circunstancia eh, bueno, algo absolutamente intolerable. Eh, non se trata nos medios públicos, é o único que podo dicir. Prácticamente non, non se trata, non forma parte da senda dos medios públicos. E Ucraína eh, está desvendo como, como se informa, hai unha persoa que, que está ali, eh, sobre non é un traballador da, da radio e da televisión de Galicia, é un, un freelance, e, e despois a información, bueno, faise e, desde as redaccións, de, non formo parte do equipo editorial da, da, da radio e da televisión, non se podo dicir como se, como se elaboran esas, esas informacións. ¿Más preguntas? Sí, sí. Bueno, eh... Ahora mismo lo que estamos viviendo en la prensa es que la prensa en el 90% o más quizá es simplemente un aparato de propaganda. Punto y aparte. Entonces si esto es así, ¿no? Y que lo podemos ver todos los días, televisión, radio, periódicos, o sea, una auténtica vergüenza total. ¿no? Y que la televisión es simplemente un negocio más que, que ha montado la el liberalismo, ¿no? Y que lo que funciona es eso, ¿no? Negocios, mentiras, etc. ¿no? Y tener a la población engañada. ¿no? Es lógico, a lo mejor hasta cierto punto, que cuando un partido, eh, digamos, de, no vamos a decir de izquierda, que sea progresista, ¿no? Llega al poder, toma el poder y toma la, la televisión, es lógico que quiera cambiar. Porque le ofrece que a lo mejor esa televisión pública, esa radio pública, va a representar el 10% de todo lo que hay. ¿No? Y por lo menos tiene que ser un contrapeso fundamental a todo el resto. Y, y en ese sentido, ¿no? Pues quizá cometan a lo mejor exceso de, de querer, ¿no? Pero que desde mi punto de vista yo lo veo lógico. Si, si, si yo me pusiera en su lugar, diría. Bueno, aquí esta televisión que, está, que ha entrado aquí, esto es como funcionaba. Aquí se han enchufado cantidad de gente de, de otro partido, del partido que estaba antes aquí. ¿Yo qué tengo que hacer? ¿Dejarlos ahí que sigan con su ideología, con su tal o tal? ¿O debo de cambiarlos? Me lo pregunto, porque claro, si no lo cambio, ¿de qué me sirve a mí eso? Si van a seguir haciendo lo mismo, ¿no? Por ejemplo, eh, cuando entró ahora mismo en, en el gobierno estatal, ¿no? Se, eh, hay un gobierno progresista, ¿no? Y está ahí, han cambiado, pero no se nota el cambio en ¿no? la, la televisión. O sea, parece que la televisión es la misma, está dominada exactamente igual por la misma ideología que había antes. La, ...exactamente la misma, yo creo que es exactamente la misma. Eh, si escucho las noticias sobre Ucrania, sobre eso, pues es lo mismo. Lo que ha dicho aquí el hombre este sobre Assange es que es un silencio absoluto. Pero no solamente sobre Assange, es que hay un periodista español detenido en Polonia... ...acusado de espía porque quería informar exactamente lo que estaba pasando allí... ...y el gobierno dice que nada, que aquí no se, ni televisión, ni radio, ni nadie no dice nada, ni siquiera el gobierno. O sea, que estamos en una situación donde el predominio del ultraliberalismo... ¿eh? ...en lo ideológico, en lo político, en lo económico, etcétera, domina fundamentalmente, ¿no? O sea, ¿qué contrapeso hay que hacer a eso? ¿Qué medios tenemos nosotros de contrapeso? No tenemos ninguno. Entonces, si llegamos, si algún día... Tocamos poder, sí que llegamos allí y dicen, mira, aquí tiene la televisión. Hostia, tengo una televisión, voy a, voy a ver qué hago con esto, ¿no? Voy a ver si esto me sirve a mí para de, des, desinformar lo que, lo que se ha informado mal, ¿no? Y por lo tanto, habrá que coger medidas. O, pre, o pretendemos que a lo mejor el periodismo es una cosa, digamos, aséptica, ¿no? que está, no, nosotros con esto no nos metemos, ¿no? Ni con esto nosotros somos asépticos y y yo, yo creo que eso no es posible. Simplemente no es posible. Porque en determinadas circunstancias como las que vivimos, hay que tomar partido. Hay que tomar partido ya. No se puede uno decir, no, yo yo estoy aquí en el medio y bueno, no quiero que me toquen esto, que me toquen el otro. ¿no? no, hay que tomar partido. Y a lo mejor tomar partido significa que... Bueno, porque hai que tomar decisiónes que a veces non le gusta a todo mundo, pero que son necesarias. Estou de acordo. E creo que a mi intervención iba iba por aí, eu non, non creo creo que que non creo na neutralidade do do xornalista. Creo que hai situacións ás que hai que tomar partido. Eh moitas eh, situacións nas, nas que hai que tomar partido. Desde os principios ontolóxicos, pero hai que tomar partido. O que hai é que convencer de eh, os, tanto os eh, tanto o poder político como, como os, os partidos e, e os demais medios, de que uns medios de comunicación eh, fortes, públicos, na liña do que, no que dixen, na, na, na liña do que eh, está na legislación, no, na liña do que está na legislación, simplemente, son beneficiosos para quen estea no poder. Eh, no, pero non no sentido de para utilizalos, sinón sino para mellorar a, o debate público vamos a ver, parece que estou defendendo aquí unha democracia liberal eh, de e unha, digamos, eh, non sei, o de Habermas máis a opinión pública, un estado eh, de opinión pública onde non hai conflictos, non? onde non hai intereses, onde non hai loitas culturais, loitas polo poder, etc. Pero sí que poden eh, os medios de comunicación públicos, a xudar a crear un espazo de, de as condicións de posibilidade na que eses desacordos, nas, nas que eses intereses en loita se, se desenvolvan e se, e se enfronten, pero que non eh, e que se poda chegar a algún tipo de resolución tamén, nalgúns nalgún momentos. Eu entendo que, vamos a ver, a tentación é, eh, vamos a hacernos con con estes, eh, con estes medios que temos a nosa disposición e a tentación de, de sempre. O, o bipartito pasoulles, pasoulles eso. Tiñan a, o resto dos medios, o resto do, da contorna mediática estaba en contra. Teñen os medios públicos, xean o poder, vamos a hacer o mesmo. Pero eso non soluciona nada. Ni siquiera xe chegou para, para eh, estar catro, catro meses máis. A sociedade merece outra cousa. Eu, eu repito, eu, eh, eu son locutor da radio. Son locutor. Nunca tive ningún, ninguna responsabilidade, ni cargos, ni coordinei absolutamente nada. En algunos países sudamericanos se ha propuesto un modelo, un modelo informativo, un modelo de los medios de comunicación, digamos, tripartito o de, lo, de tres tercios, por ejemplo, un sector público que ocupara la tercera parte, un sector público, digamos, oficial, eh, gubernamental, un sector privado que estaría en manos de las compañías, de las corporaciones, y luego un sector social que habría que ver quiénes lo componían, qué tipo de organizaciones sociales pues podrían participar. Realmente como modelo paliativo, vamos a decir, pues podría introducir un cierto pluralismo. Ahora, como se parte de una situación actual tan abrumadoramente diferente para conseguir eso. No, no sei. Sé. Puxen eh puse en algún exemplo antes a información de servizo público eh eh non se fai só nos medios de servizo público eh hai eh moitísima xente que fai eh incluso bueno, persoas individuais que a través de redes, a través de do outros espazos de de comunicación eh fan información de servizo público. Eh puxen a, a algúns casos, como por exemplo eh bueno, este este enxeñeiro informático que que simplemente elabora software Eh, para, eh, aproveitando e, ademais, demandando máis transparencia nos gobernos, cruzar datos entre partidos, por exemplo, e as adjudicacións públicas, etc. Ese é un tipo de xornalismo que poden asumir os medios públicos ou que pode facer outra... Ou que, medos, ou que os medios públicos poden promover que se faga fora, por exemplo, facilitando ese software a, a outra xente. Eh, se me decides como eh, desvincular os medios públicos do, do poder político, Defende a Galega leva, son eh, traballadores e traballadoras do, dos medios públicos, leva catro anos protestando. Hai obos represalias que están, ademais, recolhidas en sentenza judicial fixéronse eh, manifestacións, etc. Eh, non pasa absolutamente nada. Sen a movilización social, sen un cambio político e social profundo, sen unha reforma das institucións, é moi difícil que pase, que pase desde logo desde dentro. No sé, gustaría poderos decir algo más. pero No, en absoluto. Un ejemplo, ¿no? Por poner un ejemplo que puede... Eh esta semana de Galega de Filosofía, ¿no? Aquí es un acto que es importante, pues, la gente, podría haber tenido, no lo hago como una crítica, porque no ha, no ha pasado en todos lados, es ¿no? por, por ejemplo, ¿no? podríamos haber empezado denunciando la situa situación de Assange y del otro periodista español, por ejemplo. Podríamos haber empezado, también podríamos haber empezado denunciando vuestra situación, que lleváis tantos, Tiempo luchando y que están ahí, y que los recordamos, que la prensa no dice nada, pero que están ahí, ¿eh? y todos los días. Esto en cada acto, cada meeting, cada asamblea, cada charla, cada tal, o sea, se empieza por estas cosas, ¿no? Las cosas importantes y las vamos a denunciar. La prensa no informa, pero está pasando esto, ¿eh? Lo queríamos decir, y ahora empezamos la charla. Y eso todos los días, todas las semanas o todos los meses, o sea, al final yo creo que, que obligaría un poco. A decir, oye esto nos están diciendo que somos somos una pandilla de mercenarios y oh, oh, nos están acusando de mercenarios y con razón ya ¿no? y yo creo que en ese sentido sí que tenemos un poco la culpa no de que, de que los, todos los partidos por lo menos los que estén de acuerdo no que no, que hay bastante que, que no están de acuerdo con esas cosas por lo menos que lo manifiesten cada vez no cuesta nada es un cinco minutos un minuto pero yo creo que sería necesario eu desde aquí non quero deixar pasar a ocasión para decir, ainda que quede má, que salvo honrosas ocasións ou eh, eh, excepcións como o Diario Cultural da Radio Galega, a TVG nestes 38 anos de Semana de Galega de Filosofía aquí non está gravando. Pasou Galeano, Saramago, canta xente que nos... Eh, e deleitou ga súas palestras e no arquivo da TVG non está. Na, na máis, nada máis. Ramón. <laughs> Bueno, boa tarde. Primeiro, tens que cuidarte, Anxo. A que cuidar esa Gracias. Canto tempo, compañero. Sí, vais de 30 anos que non nos vemos. Mira unha cousa. o, o seminario este, bueno, o congre... A, a Semán, é filosofía e contra As hexemonías son basicamente procesos culturais. E, se, eh, e agora estamos a falar de información na Galicia. Os procesos culturais se, está, se transmiten a través de medios de formación de masas. Aquí estamos a falar constantemente de medios de información, medios comunicacionales. E fai moito tempo que os medios de información non son medios de información, son medios de formación de masas. Esos medios de formación de masas están ao servicio do poder real, que non é o poder político. O poder político son uns pañasos que monta o poder real, pero que está detrás de realmente dos medios de formación de masas? Porque, claro, aquí podemos falar, que ahora falaba de que a Semana de Filosofía non se retransmitiu, de, ou hai un modelo patriarcal, hai un modelo belicista na sociedade, e eso está sendo formado constantemente desde todos os medios de supostos medios de información. A disidencia nos medios de formación de masas está dándose a través de pequenas cousas que aparecen por internet, porque basicamente o mundo do papel, o mundo da televisión, o mundo da radio é, é ideolóxicamente masivamente coerente, é un bloque. É dicir, aquí non hai disidencia en Galicia en ningún punto. Non existe a palabra disidencia. A disidencia queda no mundo marginal, nas pequenas conversas, nas pequenas reunións pequenas, non se debate nada. Hai un encefalograma plano. Por que? Porque o poder real, o que está detrás de, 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 dos medios de comunicación, ese non lle interesa aquí o debatimos moito sobre eh, pulpo ou churrasco, o debatimos moito sobre o celta ou deportivo, ou se rías vais e rías altas, pero non hai máis debate, porque o poder real interesa esta situación. Entón, a partir de aí, os elementos que pode dar para que a debate a sociedade son cero. Ponho unha anédota que conocí en persona. Hai un momento en Barcelona que o periódico de Cataluña vai ser vendido, o, E unha das apostas de compra do periódico é unha empresa siderúrsica de Badajoz. E foi moi seria aquela aposta. Que que quería? Unha empresa siderúrsica de Badajoz para comprar el periódico de Cataluña, para influencia social, para poder formar parte da formación de masas. Metas isto non o teñamos claro. Non podemos esperar nada. É dicir, temos que ter claro que nos estamos formando e que os medios de comunicación oficiais e reais todos teñen unha ideoloxía en bloque, en bloque, coherente totalmente. Entón, aí é onde temos que, que, que traballar. A, a pregunta clave, a pregunta que eu fago, que seguro que non me podes contestar, porque ninguén me pode contestar este, que nomes e apelidos do poder real en Galicia? Que son os que nos están formando a través del Faro de Vigo, de la Voz de Galicia, de Televisión de Galicia, de SER, nomes e apelidos do poder real. Cales son as 40 familias que dominan Galicia? Claro, é cuidarse. <laughs> Grazas, Raúl. Bueno, eh, eu vexo máis matices, digamos, no, eh, non, to, non creo que todo se eh, eh, exactamente así. Eh, todo creo que hai bo periodo, hai bo xornalismo eh xa non, non, que que hai, bueno, digamos que hai medios que o fan mellor que outros e ás veces moito mellor que outros, non? Eh o que si te razón é que os os medi, eh, a transparencia dentro dos propios eh, dos, dos propios medios con respecto á sociedade, si que hai eh teñen que é algo no que hai que mellorar. Eh, eh, os, os, os medios tradicionais deberían expoñer muitísimo máis as súas contas, deberíase saber efectivamente quen forma parte dos consellos de administración, eh, deberían ser, digamos, moito máis honestos co, co seu público para que poidan coñecer mellor cales son os intereses que, que están por detrás e eso a prensa non non o fai especialmente especialmente ben. Hola, eh, eu quería dicirte que que si me lembro de ti de Oagro, que salía do instituto correndo para poñer a, a galera para ver a Anso Quintela. No e sacar un pouco de ferro e de seriedade que parece que vamos caindo todos aí un pouco na melancolía. ¿no? Pero, eh, a ver, eu teño unha curiosidade, quero aproveitar a ocasión. Eh, tamén quería saber eu eh, quen está detrás de quen escolle a, música de, de Radio Galega Música, porque, a ver, Julio Iglesias, eh, Bisbal e pouco máis. Eh, a nosa cultura galega, que porque, a ver, Guadi Galego, toda esta xente, eh, a ver, que temos un patrimonio cultural inmenso, é unha vagua, va, os, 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 rapaces, o, o, alumnado, está, está influenciado moitísimo polos, bueno, os youtubers, todo este tipo de música, están creando música, música nova, super creativa, con, con moito contido, e non teñen un espacio. Entón, home, non sei, vas cambiando tal, eh, é sempre, é sempre o mismo. E aí está a parroquiana, como aí está Luar, non? Pois non sei, quen está aí detrás? Que non, non sei, ten accións con Julio Iglesias, non sei. Eu, eh, parece moi razoable... O... Oh. Perdón, perdón, pa garganta, jengibre, con limón, e a erva do canto. <laughs> eh, Eh, parece me, eh, bueno, moi razoable a túa queixa e o único que podo facer é recomendar que, a, que a transmitas a, a, a dirección da, da Radio Televisión de Galicia. Eh, eh seguro que a escoitarán e seguro que, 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 que atenden a túa reclamación. Ben, pois se non hai máis preguntas eh, facemos o descanso agora para a palestra das 8 eh, agradecemos a Anxo Quintela que estivera con nos e a magnífica a charla que nos brindou. Gracias. Moitísimas grazas.